A Xunta dá un pulo definitivo a unha Galicia máis verde con dúas novas ferramentas, a Lei de Residuos e a Estratexia de Economía Circular. Feijóo aseverou hoxe que Galicia sitúase á cabeza das comunidades en integrar o contido da directiva en materia de plásticos ao fixar mecanismos para loitar contra o plástico dun só uso. Este foi un dos asuntos tratados hoxe no Consello da Xunta. O presidente do Goberno galego, Alberto Núñez Feijóo, destacou hoxe na rolda de prensa do Consello que a Xunta vén de dar un punto definitivo á aposta por unha Galicia máis verde con dúas novas ferramentas, a Lei de Residuos e a Estratexia de Economía Circular. Nun primeiro termo, Feijóo aseverou que coa Lei de Residuos Galicia sitúase á cabeza das comunidades en integrar na súa normativa o contido da directiva en materia de plásticos ao fixar mecanismos para loitar contra o plástico dun só uso e contra o desperdicio alimentario. Ademais, referiuse ao incremento progresivo da cantidade de residuos domésticos e comerciais destinados á preparación para a reutilización ou reciclaxe e que no seu conxunto en 2020 deberán acadar un 55% e a reciclaxe de residuos de envases coa previsión de que en 2025 se recicle o 65% do peso de todos os envases e o 70% en 2030. Pechamos hoxe o círculo de ferramentas necesarias para ter unha Galicia máis verde. Hoxe aprobamos definitivamente a Estratexia Galega de Economía Circular e remitimos á Cámara o proxecto de Lei de Residuos. Son instrumentos que veñen a pechar todo o diseño da nosa política medioambiental no ámbito climatolóxico. Temos que dar, efectivamente, un exemplo como administración pública. Temos o reto de convertirnos na primeira administración 100% sostible. Vamos a empezar pola Xunta de Galicia para intentar que dende a Xunta de Galicia podamos mandar mensaxes a todas as familias, a todas as empresas e a todas as administracións que viven e traballan na comunidade autónoma, a administración local, a administración provincial e tamén os distintos departamentos da administración central. Ademais, destacou que o novo acordo do diálogo social contará cun orzamento de 52 millóns de euros para activar o mercado laboral galego. O obxectivo é que o 100% das medidas asinadas cos sindicatos e coa Confederación de Empresarios de Galicia estean deseñadas e a disposición da Mesa de Diálogo Social no primeiro semestre do ano 2020 para a súa implementación de forma inmediata. O Consello tamén examinou un informe sobre os pasos a dar para cumprir os novos acordos de diálogo social suscrito con Comisións Obreiras, UGT e a Confederación de Empresarios de Galicia. Como saben, o novo acordo compromete un orzamento de 52 millóns de euros. Se trata de activar o mercado laboral galego e poñemos en marcha para dar cumprimento a estes acordos e nos comprometemos que o contido de todo o diálogo social este diseñado na mesa do diálogo social no primeiro semestre do ano 2020 para a súa implementación de forma inmediata. Por último, informou da aprobación do complemento extraordinario de 206 euros para os perceptores das pensións máis baixas, un complemento do que se beneficiarán 38.500 galegos e galegas perceptores de pensión non contributiva do Fondo de Asistencia Social e do Subsidio de Garantía de Ingresos Mínimos. Aprobamos un ano máis o complemento extraordinario de máis de 200 euros para as 38.500 personas que perciben as pensións non contributivas en Galicia. Será un complemento de 206 euros que se ingresará de oficio nos 10 primeiros días no mes de xaneiro na mesma conta bancaria onde perciben a nómina mensual da pensión non contributiva. Un ano máis, pois, hai outras comunidades que non fan este tipo de complementos. Un ano máis Galicia, a pesar de todas estas dificultades, sigue financiando este complemento para as 38.500 personas que perciben a pensión non contributiva. A dirección do Partido Popular na provincia da Coruña, encabezada por Diego Calvo, aproveitou a última reunión da directiva deste ano 2019